O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, fai balance da legislatura facendo un repaso polas grandes obras realizadas ou en proceso de realización e todas elas logradas grazas ao diálogo e aos acordos acadados con toda a corporación. Así o expresou o rexedor ribeirense no programa Ágora de esta casa, que se emitirá ao remate do informativo. O alcalde de Ribeira repasou no programa Ágora de Canal Barbanza as actuacións máis destacadas destes case 4 anos de goberno, con obras de gran envergadura, como a humanización de Ribeira. Tamén falou sobre situacións máis complicadas, como a inesperada renuncia da concelleira Herminia Pouso, e detallou as actuacións que están agora en proceso e que farán de Ribeira unha cidade de futuro, como a circunvalación, o novo auditorio ou a humanización da C305. Eu creo que se algo pode ter o pueblo de Ribeira claro comigo é que eu entrei en política para servir, fixen un gran sacrificio personal, pois deixando atrás unha actividade parlamentaria na que había chegado ao máximo, pero eu estou moi contento no sentido de que todo o mundo sabe o que eu quería, vou no logrando, e cando me presente ás eleccións, pois todos os grandes problemas de Ribeira estarán en vías de solución. Eu digo que me quedan 4 cousas, esta mesma semana xa iniciábamos os trámites para o novo auditorio co concurso de ideas, e o mes pasado se aprobou o que foi o cambio do planeamento para facer un polígono industrial novo, co cual a aprobación inicial tamén a faceremos en breves fechas. A Xunta de Galicia xa aprobou o proxecto do que é a actual a actual circunvalación, o que vai a ser a futura, perdón, circunvalación, e por último, esta mesma semana acabaremos xa o proxecto construtivo da estación de autobuses. Polo tanto, a partir de aí solo nos vamos a ter que dedicar, como quen di, a mantenimientos. O programa completo dirixido por Pastor Rodríguez emitirase esta noite o remate do informativo.